O Monte Faro, fronteira natural entre as provincias de Lugo e Pontevedra, álzase como un lugar único polas impresionantes vistas do seu miradoiro e polo santuario da Virxe do Faro, destino de peregrinaxe e devoción de milleiros de fieis de toda Galicia e por onde ademais pasa o camiño de inverno. Situado a menos de 20 km da vila de Chantada, o ascenso no seu último treito é a través dun Vía Crucis, que algúns crentes fan de xeonllos ou descalzos, e que nos leva ata a ermida da Nosa Señora do Faro, un edificio de construción sólida que se ergue solitario nun altiplano a poucos metros do cumio. Construído no século XVII sobre outro templo, probablemente de estilo románico, e no mesmo lugar no que existiu outro aínda máis antigo, é de planta latina, con nave rectangular e brazos curtos. Diante da igrexa, no campo da festa, destaca un cruceiro ca escena da crucifixión de Cristo e un altar de pedra onde se ofician as misas da multitudinaria romaría do 8 de setembro na honra da Virxe do Faro, unha cita relixiosa que xa aparece mencionada nas cantigas do trovador do medievo Xoán de Requeixo. Achegámonos agora á cima do monte, uns poucos metros máis arriba, onde se atopa o vértice xeodésico e un miradoiro de pedra cun colorido panel de azulexos, o que podemos asomarnos para gozar da paisaxe, cunha vista panorámica de 360 grados. A súa situación central na xeografía galega permite en días despexados divisar puntos das 4 provincias galegas. O Monte Faro, incluído na Rede Natura 2000, e declarado zona de especial protección e lugar de importancia comunitaria, ten, ademais, unha situación ideal para observar as estrelas, polo que está recoñecido como destino turístico Starlight, un referente na protección do ceo nocturno. Un atractivo máis para chegarse a calquera hora, de día ou de noite, a este lugar cargado de enerxía.